conxunto de mananciais e regatos marca o itinerario que seguiremos para coñecer Santa Comba de Órrea, en Río Torto. A ruta das fontes e dos regos comeza a carón da igrexa parroquial, un templo sinxelo do século XII que conserva a súa nave inicial, sito na igrexa. Dende este lugar, a andaina continúa por un camiño asfaltado que pasa pola Rosiña ata a fonte do Valquente, a primeira do itinerario. Ao longo do percorrido duns 6 kilómetros atoparemos indicadores da ruta e de cada un dos lugares nos que mana e flúe auga, sinalizados pola Asociación de Veciños da Parroquia de Santa Comba de Órrea. Seguimos a ruta poboada de árbores e abondosa vexetación que medra favorecida pola humidade do solo ata chegar á fonte do rego. Continuamos a subida cara ao lugar das Selas, gozando dunha ampla panorámica da parroquia de Xudán, do veciño municipio da Pontenova. O verdor é outro dos encantos desta fermosa ruta de sendeirismo que entraña un nivel medio de dificultade. Por ela seguimos avanzando ata chegar ao río Mourín, un espazo paisaxístico fascinante que se conserva case virxe. Logo de cruzar o río por unha ponte de madeira, ímonos aproximando á fonte da Casa Nova e a área recreativa que a rodea. Un lugar sumamente atractivo recuperado pola veciñanza para o seu desfrute. Dende aquí, volvemos a ascender pasando por outros regos cara á fonte da Órrea. Para finalizar este trazado circular, na Irexa, lugar da parroquia da Órrea da que parte a ruta das fontes e dos regos.